O Centro Médico da Pobra prescinde do servizo de urxencias polas tardes. Os doentes deberán ir ata Ribeira para ser atendidos, algo que indigna a veciños e forzas políticas do municipio. Os veciños da Pobra do Caramiñal quedan sen atención de urxencias de 3 da tarde a 10 da noite no seu centro médico. Deberán ir ata Ribeira ou Hospital do Barbanza para ser atendidos en caso de urxencia, algo que indigna tanto a veciñanza como as forzas políticas do municipio, algo que o BNG da Pobra considera inaceptable. Levan 2 semanas xa con problemas de sustitucións tamén, con problemas de pouco personal e agora a Consellería de Sanidade deríballes aínda por riba os pacientes e as pacientes da Pobra do Caramiñal. Ou, outra das consecuencias que xa se está a producir é precisamente que se incremente a saturación de urxencias no Hospital Comarcal da Barbanza. Dende o BNG apuntan cara a Consellería de Sanidade e a Xunta acusándoos de executar un plan para desmantelar a sanidade pública. Unha vez máis, estamos padecendo os seus recortes en algo tan importante como é a atención primaria. Se hai días que vimos padecendo os veciños da Pobra do Caramiñal que teñan calquer tipo de urxencia polas tardes non van a ser atendidos no centro de saúde. Teñen que desplazarse ata Ribeira ou ata o Hospital do Barbanza. Polo tanto, nós queremos poñer en coñecemento da cidadanía que isto non se pode permitir máis. O plan consiste en eliminar servizos, consiste en alongar as listas de espera e consiste en derivar os pacientes a outros centros que xa están saturados ou incrementar tamén a saturación de pacientes nas urxencias do Hospital Comarcal da Barbanza. Neste caso, o PAC da Pobra, que viña funcionando con máis ou menos regularidade de 15, o sea, de 3 da tarde a 10 da noite, agora vemos que se pecha. Péchase ese servizo. E péchase por unha razón que son as vacacións de un dos 2 profesionais que prestan servicio no PAC. Pois ben, a Consellería de Sanidade, en vez de cubrir as vacacións dese profesional, o que fai é pechar o servizo e mandar a cidadanía da Pobra que teña algunha ausencia entre as 3 da tarde e as 10 da noite ao PAC de Ribeira. Os nacionalistas levarán este asunto ao Parlamento de Galicia, exixindo que se repoña o servizo de urxencias no Concello. Apuntan que xa teñen antecedentes en situacións semellantes, polo que saben que facer ante o goberno autonómico. Que se repoña de inmediato o servicio que nos acaban de pechar, derivándonos a outros centros. Segunda cuestión, que vai a ir tamén para advertirlle á Consellería de Sanidade que desde a Pobra do Caramiñal non imos a permitir que se nos suprima o servizo do PAC, nin en horario de 15 a 22, nin en ningún horario, porque, decimos isto, xa non é o primeiro intento da Consellería de Sanidade e do Goberno do Partido Popular da Xunta de Galiza para eliminar o punto de atención continuada da Pobra do Caramiñal. O que non vai a volver a pasar é precisamente que este centro quede nas mesmas condicións. Que agora, por non cubrir unha baixa de vacacións, se peche, según eles temporalmente, e este peche estén pensando en que sexa definitivo. Dende logo, a cidadanía da Pobra non o vai a consentir e nós imos a levar a debate tamén este tema ao Parlamento. O tema do desmantelamento progresivo e sucesivo, sobre todo canto máis falta fai, porque estamos, dende logo, casi doblando a poboación en este mes de verán, en estos meses de verán, en toda a comarca. Pois ben, pensamos que xa hai que poñer a línea vermella e que a cidadanía ten que mobilizarse para manter os servizos e non deixar que se continúe desmantelando a sanidade pública. Hoxe tamén se manifestou no Centro Médico Nos Pobra, que, seguindo a liña do BNG, demandan a restitución do servizo de urxencias. Visto a problemática que temos no centro de saúde, que non vamos ter PAC de tarde, o cal pois nos implica ter que marchar a Ribeira, que co que eso supón tanto de tempo de desplazamento como demoras a hora, sobre todo cando as persoas estamos enfermas, como o feito de que se sobresature Ribeira ou incluso o hospital, pois o que queremos é facer esta primeira concentración coa idea de que todas as veciñas e os veciños nos opoñamos claramente a esa mala solución. Creemos que é imprescindible que ese PAC de tarde estea funcionando, porque neso vai a nosa saúde, non a saúde colectiva, a saúde de todos.
Sinalan que enviar aos pacientes a Ribeira non fai máis que sobrecargar de traballo os profesionais dese centro médico que xa teñen problemas para atender aos doentes do seu municipio. Este nivel de sobrecarga de traballo é inasumible non só para o persoal sanitario, que ve prexudicadas as súas condicións laborais afectando o seu nivel de estrés e esgotamento, senón tamén para todas as persoas usuarias que sufrimos as consecuencias en menor calidade de atención médica. O cansancio e o esgotamento aumentan o risco de cometer erros médicos. A presa e a carga de traballo poden limitar a capacidade do persoal médico para escoitar os seus pacientes e realizar diagnósticos precisos. Agora, a demanda de Nos Pobra é clara, que volva ao servizo de urxencias de 3 da tarde a 10 da noite. Falta de PAC no horario habitual do noso centro de saúde prexudica seriamente a nosa saúde colectiva e demandamos da Administración que active o PAC do centro de saúde da Pobra con personal para ese servicio en horario de 3 a 10, imprescindible para manter unha mínima calidade sanitaria.